Sempre me gusta dirixirme tamén aos que nos seguirán, porque o feito de que todas as actividades se graven e queden gravadas e queden a disposición libre de maneira permanente fai que, é unha das vantaxes de vivir nunha era con tantos avances tecnolóxicos fan que realmente teñamos un público activo continuamente que se vai incrementando nos próximos días, semanas e meses e que non tivo que poda asistir a xornada sin asistir presencialmente aquí nesta sala como ocorría anteriormente. Pensar pode ser unha actividade persoal, individual, pero tamén é unha actividade colectiva e, de feito, nós queremos impulsar ese encontro para pensar xuntos. Cando creo que era no 2018, cando comezamos con este ciclo, pensábamos utilizando tamén como se fose unha bandeira identitaria o noso infinitivo conxugado para que se vexa que non queremos pensar un a un, sino que queremos pensar en comunidade uns con outros. Sempre buscamos un estímulo que pode ser un tema que ás veces percorre todo o ano ou períodos máis curtos como no ano en que estamos e tamén buscamos unha personalidade que nos acompañe e que traia un pensamento que nós queremos que comparta connosco e no que tamén aspiramos a poder contribuir de alguna maneira. E, por tanto, temos aquí a Victoria Quintero, que vai dialogar conducida de alguna maneira por Nieves Serrero, que é unha bella colaboradora nosa, e temos a todos vós, tamén os que nos seguen a través de streaming, que tamén poderán participar no seu momento. Por tanto, grazas por aceptar o noso convite. Elas son dúas antropólogas, saben ben do que falan cando falan de patrimonio material e inmaterial, e, ademais, son dúas persoas que teñen unha ollada desde unha posición única que é o feito de ser mulleres tamén. Por tanto, elas tamén van dialogar como mulleres e non porque esteamos no mes de marzo, porque realmente esta é unha temática tanto das mulleres como a diversidade sexual que hai no mundo son temáticas e asuntos que nos atravesan durante todos os días de todos os meses do ano. Pois, boa tarde, moitas grazas. Fago extensivas as que xa deu a presidenta por non repetir e engado a ela, grazas á presidenta, a Rosario Álvarez, por acompañarnos nesta que é a segunda charla deste ciclo de Pensarmos deste ano, que inauguramos no mes de xaneiro con Mar García Puig, arredor da súa reflexión sobre a loucura, que plasmou con tanto acerto no libro La historia de los vertebrados e que continuaremos o 30 de maio con un diálogo entre Francisco Fernández Naval e Eva Veiga a propósito do pensamento de Luisa Villalta, a quen este ano se dedica o Día das Letras Galegas e, efectivamente, ao final fai que estes tres primeiros pensarmos, as protagonistas sexan mulleres, porque, efectivamente, como dicía a presidenta, son cuestións de carácter transversal, que non se esgotan nunha celebración ou conmemoración dunha efeméride, que está moi ben, pero do que se trata é de que eso sexan excusas que nos intenten levar máis alá, para reflexións máis fondas, máis de carácter estrutural, que sexan máis transformadoras ou, sin poñerme tan pretenciosa, pero polo menos que sexan pequenos graos de area nese camiño. E nese sentido, as protagonistas son, en este caso, a nosa convidada Victoria Quintero, que ven desde Sevilla, con ese contraste do sol ao gris, que está acompañada por Nieves Serrero, que tamén é, como decía a presidenta, membro da sección de pensamento no Consello. Así que moitas grazas a todas as persoas, que significa que actividades como estas sexan posibles, tanto detrás como diante, e esperemos que sigades as outras. E agora, escoitemos as protagonistas. Grazas. Moitas grazas.